Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, no meu espazo matinal, tócalle o turno a un dos grandes artífices do grupo cultural Nós, a xente do redor. Trátase do mestre Miguel Ángel Martínez Coello. Síntome moi honrado por compartir espazo neste grupo, fonte de cultura, así como de poñerlle voz nesta ocasión ao seu artigo Choro para non morrer, que nos regala no número 13 da súa revista. Nestas datas que a nostalxia polo tempo pasado e a dor dos que nos deixaron fan que o artigo para o número 13 sexa unha negra sombra das que cantaba Rosalía. Neste mundo no que os valores humanos case que non existen, aínda que isto non sexa algo novo, posto que dende o comenzo da civilización o humano distinguiuse pola ansia de poder, a dominación e a extinción dos seus semellantes. Na única vez que a naturaleza é xusta co ser humano e cando a nai pare un fillo e transmítelle os valores de ser e facer ben ata que comeza a camiñar, e a loita pola competencia e a supervivencia fai que esa herdanza se vaya diluindo ata a súa desaparición. A relixión, a política, o mercadeo laboral fan o resto nesta carreira pola destrucción e o ninguneo da ciencia, do saber, da humildade e da procura do ben para quen o necesita. Neste punto, só temos que ollar para os animais que nos rodean. Chegan ao mundo como aos humanos, sen nada, e vanse sin nada tamén. Pero hai algo moi importante no que levannos moita ventaxa. Sen fala, axúdanse desde que nacen uns aos outros. Procúranse leite entre as distintas femias de especies. Protéxese e conviven sen falar, nin outro medio de linguaxe algún, previndo males ou cambios de tempo con antelación. E agora nós, que presumimos dos 100 anos que pode chegar a vivir un humano, cos medios técnicos, coas novas comunicacións e ca famosa intelixencia artificial, non somos quen de levarnos ben nin co veciño, vendo como rebentan os cas e enterran vivos os gatiños, e observan como durante o seu transcurso vital pasan por diante 3 ou 4 conflictos bélicos que masacran aos millóns de persoas e morren de fame ou enfermidade milleiros de nenos sen ter a ocasión de ver o sol ante a imposibilidade e a infinita impotencia da nai que os deu a luz. Non sei que dicir nin que é o que se debe facer, pero si, a pouco que se pense, o que non se debe facer. Gracias, Miguel Ángel.